vímola é o 30 Ourense Film Festival. Esa é unha data importante, De 30 anos non se días. Home, se os pillara non me amargaría nin nada. Pero eu que quería saber, non sei cuánto, nos estamos nominados todos os anos. E Juan, ti que tes influencias, sabes que nos caerá este ano o premio ou non? Eu non sei. Ai, alrededor está facendo cousas, Juan? É un amigo meu, o máis seguro é quen sabe. Estos galegos que non sabemos se subimos ou baixamos. Señores, ben certo, Bueno, máis seguro ese quen sabe. efectivamente. Pois alá imos para saber quen sabe, a ver se chegamos a saber un pouco máis. Vamos. Imos. Bueno, estamos xa moi nerviosos porque Maxi me parece que va a ser tío encargado de entregarnos a nominación, non? Eu estou super orgulloso, pero estou un pouco nervioso porque entregar un premio sempre ten un antes e un despois. Eu espero que o despois sea mellor que antes. Claro, Entonces, vai a ser. estou todo por entregar este premio, que é un Óscar, a estes dous amigos que están hoxe aquí comigo. E se o merecen, pero merecen moito máis que un Óscar, O que lle vou entregar hoxe é de ouro, pero merecen un platino por lo menos. Bueno, Abelino, xa sei que estás moi Ya nervioso. estou atacado. Estás atacado. Bueno, porque nos acaban de decir ademais pues, da organización que vai ser Maxi, para nós ese é un momento. Además que representa todo para nós. Claro. Más que a xente do redor, más que especial, Claro. é xa un premio en sí, porque levábamos tempo nominados, como estábamos esperando ano tras ano, Claro. pero fíjate, coincideu co 30 aniversario de o sea que de 30 van nos entregar ese premio, vai vir máis especialmente, que é unha persona moi mediática, Hombre, por favor, la televisión de Galicia, queridos amigos, o noso Maxi, o que sempre pregunta cal é a súa cámara. Agora mesmo é esta, Exactamente. Estamos aquí, estamos apuntando a esta. Na 3. Non está grabando. Que é a número 1. Eu vexo o pilotillo roxo aí e estou de cara aí atentamente. En plano, siempre en plano. Bueno, pues nada, Abelino, xa se están apagando un pouco así. Sí, espera, porque esto sabe sempre. Ahora sí que podemos en plan. Sí, Ahora é un momento sí, muy importante. romántico. Sí, Son moitos anos o que levamos esperando. Date conta, porque aquelas primeiras edicións que fixemos con cine clásico, con Abelardo Gabriel, un Abelardo Pérez Gabriel. canto tempo transcurrín, entón, pois creo que este premio, sobre todo, non sei se é merecido, porque eso nunca se pode decir, pero polo menos Traballo poñemos, traballo e ganas puxemos, Sí, non? sí. Despois foi moita ilusión que en vez de ser un Goya, Sexa un Beethoven. Porque Es que bueno, ainda encima distinguirnos con esa diferencia, con esa... Porque claro, date cuenta que Beethoven foi un auténtico... A ver, eu non lle quito méritos a Goya, pero Beethoven, ademais decía aquela frase que ti e eu nos identificamos, que era: haced todo el bien posible, amad la libertad por encima de todas las cosas, y aunque sea a cambio de un trono, nunca traicionéis a la verdad. bueno, maravilloso. ¿Qué me estás contando? Aparte, de alguna maneira tamén foi un poeta do amor, Total. do desamor, pero do amor, non? Esas sinfonías, esos signos. Bueno, Claro, claro. Ay, bueno, Abelino, de verdad eu creo que non puderon escoller mellor. decía este claro de luna que nos están poñendo. Claro, xa nos fixeron algo, aquí están atentos a todos, a luminotecnia, son fantásticos, Os de maquillaxe son perfectos, sabes que estamos perfectos. Bueno, si eu vexo un poquinho de luces, as cabalitas tamén a veces, bueno,
premio pues levamos moito tempo esperando, e que estamos nerviosos, estamos sofocados, porque isto Bueno, tes de preparado o calores, discurso? pois a verdade é que vamos a improvisar, porque eu máis ti, mellor é que improvisamos, se non se o preparamos notásemos. Pois que normalmente non o preparamos, notásemos. E non vai a ser que non funcione o teleprompter como na ONU. Pero Así que cuidado, témolo interiorizar. Claro, sí, Que é moi sí, sí, importante, no, témolo no, no corazón. no, témolo no corazón. A ver, mira, palpita un pouco, que te sale por encima da camisa. A ver, ni no ímolo deixar, porque veña, Nos está... están pagando as luces, mira. Yo, mira, ya se está preparando. Más ya está colocando a gravata. Eu estou listo para entregar este premio. Pero, aproveitando que é o 30 Festival do Cine aquí en Ourense, non podía ser outra cousa máis que un Oscar a mellor película e a mellor revista que facemos todos, non, de a xente do redor, ¿Suficiente? do mellor. Muy bien, amigos. Do mellor imposible. Mellor imposible. Chao, chao. Chao, chao. Hoxe temos un día moi especial no OUF de Ourense e non somente temos as películas, sino que vamos ter a entrega de un premio maravilloso para a revista Nos, Xente do Redor, e o canal Cultura Marina Sánchez. Temos a honra de contar con Marci, que lle vai facer a entrega do premio. Marci, por favor. Gracias. Bueno, como vedes, este é un Óscar que lle vamos a entregar a Marina e a Adelino, porque se o merecen por esta trayectoria magnífica desta gran revista que non pode ser outra que Nos e Xente do Redor. E sempre dicimos unha segunda frase, xente do mellor. E aquí estamos. Pase, por favor. Bravo. Gracias, moitísimas gracias, Marci. Que momento. Que momento. Isto é especial porque todo o mundo lle gusta recibir un Óscar e a revista, como non pode ser de outra forma, vai nos recibir hoxe o 30 Festival de Cine. Así que, deixadme que me poña por adiante, podemos aí, e eu vamos fazer entrega deste premio que é un Óscar a Beethoven. Nos e Xente do Redor. É un Beethoven, Masi xa nos quiso seguinte categoría, pasounos a Óscar, pero nos estamos con Beethoven e estamos con esa musicalidade. Marina, que tes que decir? Estou moi emocionada, tremendamente emocionada porque é un día moi especial. Xente do Redor, vide pa aquí para acompañar a Marina, por favor. Vamos, todos aquí. Esteban, acércate, porque este Beethoven representa a alegría de vivir, como hijo, alegría de toda esta xente, este grupo maravilloso que sempre estamos unidos. Así que, grandísimo Beethoven, danos a túa enerxía e moitísimas gracias, mestre. Aí queda. Marina, vamos a aproveitar unha cousa, xa que están aquí todos. Dime. Vale. Como nós nunca deixamos de traballar, o día 19 domingo presentamos onde, Marina, di? Na Sociedade Recreativa Albor no Conto, o número 19 da revista Nos, a Xente do Redor. Avisados quedamos. Ahí vamos. Moitas gracias. Gracias a todos.